Ola, que tal a todos eses rapaces e rapazas, a familia do Rafael Dieste, e benvidos ao que agardemos convirta a partir de agora pois nunha tradición no noso centro, que non é outra cousa que celebrar a chegada do novo ano e celebrar todos xuntos, aínda que sexa un poquinho por anticipado, as campanadas. E para iso teño aquí o meu carón, pois, a incrible Paula. Hola, que tal, Paula? Hola, Ramón, que tal estás? Bueno, hola a toda a familia do Rafael Dieste, aquí estamos na fermosísima praza de María Pita para dar as campanadas de fin de ano, facendo unha pequeniña trampa, claro. Como nós non podemos estar xuntos o día 31, que cada un estará na súa casa, cos seus, pois vamos adiantalo ata hoxe para poder celebrar todos xuntos a despedida do 2025 e comenzar o 2026. Genial. Mira, unha cousa, Paula, que eu agora mesmo estou, non sei, estou vivindo como unhas sensacións que facía moito tempo que non sentía. Estou con esa sensación desas bolboretas no estómago, esa sensación de que estás nunha montaña rusa, que estás na parte xusto cando estás a piques de caer cara abaixo, te dase como unha impresión moi grande. Non sei se ti estás a sentir algo así parecido a min. Claro que sí, Ramón, estou un pouco nerviosa, porque a miña ilusión sempre foi dar as campanadas de fin de ano e ser presentadora de televisión e o estou cumprindo nestes momentos, pero todo vai ser ben, non te preocupes. Seguramente, agardemos que si, veña. Pero antes de nada, antes de continuar, vale, para que todos os rapaces e rapazas do noso instituto estén agora mesmo nas súas aulas podendo celebrar estas campanadas, hai que ter en conta que hai aquí unha xente que non se ve, porque aquí estamos ambos os dous de protagonistas, pero, ollo, aquí hai moitos máis protagonistas. Hai aquí unha serie de rapaces e rapazas e un compañeiro, Gustavo, incrible o teu traballo, como sempre, pois que estades aquí e gracias a vos é posible que agora mesmo nos estén a ver no noso centro, vale? Así que un bico enorme, moitos parabéns, e seguir así traballando, que o estades a facer genial. Efectivamente, Ramón, pero aquí temos unha pequeniña parte do instituto. Eu me estou preguntando que estará pasando neste momento no Rafael Dieste. Pois a saber, seguro que está aquelo patas arriba, Mira, teño unha idea. Que te parece se facemos unha proba do ambiente nestes momentos, en riguroso directo? En que estás pensando? Mira, que pensas, vamos contar hasta 3 e por cursos, porque aplaudir todo o instituto sería un pouco complicado, a ver que ambiente hai nos diferentes cursos do instituto, pareceche? Sería señal. Pois vamos a empezar polos de primeiro da ESO. Veña, nenos, de primeiro da ESO. Cando contemos ata 3, tedes que aplaudir o máis forte que poidades a ver se se escoita aquí en María Pita. Estades preparados? Veña, 1, 2, 3. Ben. Sí que se escoita. Ben, moi ben. Agora imos cos de segundo de ESO, facemos o mesmo, vale? Sí. Contamos ata 3 e aplaudides os de segundo de ESO. Tedes que superar os de primeiro, veña. Segundo de ESO, 1, 2, 3. Vale, ui. Tremendo. Veña, seguimos. Terceiro da ESO, vamos para arriba. Veña, outra vez o mismo. 1, 2 e 3. Vaya ambientazo. Ambientazo total. Sí. A ver, e agora chega o turno dos de cuarto. Facemos o mesmo. 1, 2 e 3. Señal, como se nota con estes de cuarto, que hai algúns que xa están desexando marchar do instituto, debe ser que aplauden por iso. Efectivamente. Veña, e vamos cos maiores, cos de bacharelato. Empezamos cos de primeiro. Veña, chicos de bacharelato, 1, 2, 3. Vale, tamén, escoitouse. E xa para rematar, pois cos de segundo bacharelato, que non son menos, verdade? Así que veña, segundos de bacharelato, 1, 2 e 3. Ben. Bueno, penso que estes aplausos deberonse de escoitar na rúa, pero antes de continuar, Pablo, eu quería aquí determe un chisquiño pois nos alumnos que están agora mesmo en segundo de bacharelato, vale? A ver, rapaces de segundo de bacharelato, este é un ano difícil, este é un ano complexo, un ano de moito traballo, de moito esforzo, ás veces de moitos sinsabores, pero hai unha cousa que ten que quedar moi clara, vale? Renderse non é unha opción, hai que seguir, hai que traballar e hai que darlle duro, así é como chegan os resultados, así que moitos ánimos, veña, rapaces.
Ramón se está empezando a poñer un pouco intenso, serio. Quen verá os de segundo de bacharelato salindo por aí en fin de ano, nada de tristeza. Seguramente sí. Vamos a volver á festa e vamos a empezar felicitando o 2026 a todo o mundo do instituto, porque no instituto non só hai profesores e alumnos, hai un montón de xente. Veña, non se nos pode olvidar de ninguén. Non, veña, a ver, entón imos comezar esa rolda de felicitacións. A ver, hai dúas persoas que son moi importantes no centro. Bueno, no nosos centros todos somos importantes, pero hai dúas persoas que todas as mañás consiguen que a eso da altura do primeiro recreo o instituto, a recenda, a tortilla, pan pizza, napolitanas e demais viandas que están moi sabrosas. Así que, por coidarnos tamén, Raúl e Javi, feliz 2026. Efectivamente. E continuamos. Cando chegamos ao instituto pola mañán, quen son as dúas persoas que nos botan a primeira sorriso e o último tamén cando marchamos? Pois Adela e Carmen, as nosas conserxes. Feliz ano tamén para elas. Bueno, temos tamén que felicitar pois a unha persoa que fai un traballo dos que digo eu invisibles, pero que é fundamental. Que só habemos, sobre todo vos os rapaces, o día que chegades aquí para matricularvos nos diferentes cursos. Para ali está ela, metida na súa oficina, traballando ao reo, facendo un traballo impresionante, e é Carmela, así que un bico, Carmela, e moitas felicidades. E continuamos co outra persoa imprescindible para o instituto, que, inda que o seu traballo de ser coidadora, fai moitas máis cousas, máis alá de coidar aos nenos que o precisan, cando temos un accidente, etcétera, etcétera. Elena, un bico para ti. Un bico moi grande tamén para ela, por suposto. E despois, a ver, que decir de 4 mulleres que sin o seu traballo, Paula, isto sería un auténtico estercoleiro, vale? Nada máis que entrar nalgúnas clases ás veces ao fin da xornada laboral para ver o imprescindible que é o seu traballo. Son esas 4 mulleres, vale, Loredana, Paula, Pili e María José, que forman parte do noso grupo de limpeza, do persoal de limpeza, e que moitas veces non se lle recoñece o seu traballo. Chicas, tamén, feliz 2026. Efectivamente. E tamén este ano, inda que sea este ano puntualmente, vamos desexarlle feliz ano a todo o persoal que estuvo traballando na reforma do noso instituto. Sí, que ben que quedou. Co chulo que quedou por aguantarnos, que se cadra a veces interrumpíamos un pouquinho o traballo, bueno, pois todos esos traballadores da reforma, un bico, por fin creo que están rematando, sí, tamén eso tamén, feliz ano, sí, 2026. Bueno, e logo xa, por suposto, os nosos compis, Paula, a todo o claustro de profesores, que estamos aí, que traballamos, que temos os nosos días bons, os nosos días malos, algún regular, pero que no fondo aquí estamos sempre para botar unha man aos rapaces e para tamén apoiarnos entre nós, así que compis, moitos bicos e feliz e próspero ano 2026. E ánimo po que queda. Ben, e para rematar, deixamos po final, non por suposto porque seades menos importantes, a todo o alumnado do Rafael Dieste, vale? Sodes maravillosos, todos diferentes, de países diferentes, de continentes diferentes, pero todos cunha mesma meta que é acadar os vosos obxectivos e o podedes facer. O que pasa que tedes que ter traballo constante e sempre positivos. Lembrade que nestas datas os regalos máis importantes non son os que se mercan con cartos, os amigos, a familia. Disfrutade destas vacacións, vide con forzas para o que queda de curso e ánimo que podedes chegar a donde queirades. Claro que sí, Paula, por suposto, non? Eu voume unir totalmente a esa mensaxe. Ademais, rapazada, sodes o futuro, e na diversidade está a esperanza deste planeta. E aquí, no noso centro, no Rafael Dieste, de diversidade sabemos dabondo, neso somos aventaxados, de acordo? Sí. Así que, tamén, rapaces, rapazas, feliz 2026 e que todo o bo do mundo vos chegue, vale? Sempre lembrade unha cousa, o bo está sempre por chegar. Ui, Ramón, que chega, ostras, que xa época, veña, prepárate, prepárate. Veña, empezamos, a ver, aí vai, a primeira, unha, non te atragantes, cuidado, dúas, tres, xa me atraganto, cuidado, 4, 5, madre mía, 6, 7, 8, uy, que acabamos, 9,
10, Casi. 10, 11, no, y 12. y 12. ¡Feliz Bueno, año! feliz año 2026 para todos. Venga. Bueno, Paula. ¡Feliz año! A todos. Paula.